O BNG leva tempo advertindo que a licitación dos autobuses podía rematar mal. O portavoz municipal Luís Seara lembrou que o Grupo Nacionalista xa puxera de manifesto as consecuencias negativas dun proceso que cualifica como un auténtico despropósito. Non só por vulnerar o prego de condicións administrativas, senón porque, ademais, segundo a recente resolución do Tribunal Administrativo de Contratación Pública de Galicia, existen incumprimentos nas instalacións, deficiencias no estudo económico e falta de solvencia técnica por parte da empresa adxudicataria. O Concello merca 40 autobuses, dos cales, dependendo do día, hai 10 que non funcionan. Hai 10 que non están funcionando diariamente polas rúas de Ourense. A pesares disto, que tamén lembraredes, porque isto é tamén obxecto dun debate bastante recente, o alcalde propúxonos aos grupos mercar máis autobuses coa excusa de que eran precisos para artellar o transporte metropolitano. Se hai perto de 10 autobuses na nave que non saen á rúa ou máis, pero un mínimo de 10 autobuses, entre busitos e autobuses eléctricos, cal é a razón para que Jácome sexa tan insistente na compra de máis autobuses?